Comezou en Ribeira a campaña marisqueira marcada polos altos prezos que logrou o bivalvo na posa. Neste primeiro día quedou patente a escaseza de ameixa babosa. Esta mañá comezou en Ribeira a campaña marisqueira dentro das concesións da confraría. Este ano a apertura da campaña realizouse en todas as zonas ao mesmo tempo para que os mariscadores puidesen estar máis repartidos, dado que os muestreos indicaban xa unha merma na produción de ameixa. A partir das 11 da mañá comezaban a chegar á lonxa os primeiros mariscadores co tope, dando conta da situación de escasez que se produce en todas as zonas. Como vedes, estas son as máis grandes, así que estamos escollendo unha ameixa bonita. A ver, ahora temos suerte polo menos que acompañen os precios, pero bueno, a ameixa é unha ameixa boa. Pero vimos que a boca dulce do ano pasado, vai ser que non. Cambiou moito. Sí, a verdade que sí, moi poucas. Traballamos aí na Insua, ameixa boa, pero xa vedes. A ver, despois cos días tamén vamos a ir mirando e seguramente en outras zonas irá aparecendo algo, pero é o que hai. De momento as expectativas son malas, a verdade. E os topes lograronse coller? Sí, o tope traémolo. De feito, ainda temos horario hasta as 2 da tarde, de 8 a 2. Dixo o compañeiro, a ver, algunha boa tal, pero, sabes, pouca cantidad, non se ve como ano pasado, pero bueno, en principio, a ver o que sale agora cos precios, é eso, é nada. De momento acabamos de empezar, pero algunha vai ben, non é tampouco un fracaso isto. Claro, o ano pasado houve moita ameixa, entón este ano, pois, queríamos como o ano pasado e non hai que traballar algo máis, pero bueno, eu espero que máis ou menos por todo haya a mesma cantidad que hai ahora mismo, que non haya menos tampouco. Non hai moita cousa, pero os topes vanse collendo. Claro, un pouco distinto a como comezou o ano pasado. Sí, bastante, hai moita menos ameixa, pero o tamaño é bo, bastante bo. Tamaño boa e calidade boa. Calidade moi boa, bastante boa. É bastante mal para ser o primer día. O sea, as pescas cativas, poucas, e máis a ameixa de pouca calidad, comparado con outros anos. Sobre todo aquí na Insua, que é onde máis dá a marca, e tamén houve xente que ven de outros lados e tamén dixeron que non había nada, que é bastante fracaso. Sobre a escaseza de ameixa que se produciu este ano hai moitas incógnitas. Tras esta merma na produción poderían estar a influir varios factores. Algúns mariscadores apuntan á contaminación da ría, pero tamén á falta de chuvia, imprescindible nesta zona. O descenso na produción, nós aquí botamos a culpa a que non choveu. E ao non chover, aquí afectalle moito porque non hai nutrientes na agua. A nos afectanos moito, non é como as cofradías de dentro da ría que esas, como traballan a pé e teñen moi pouca profundidade, así como lle baixa un pouco a salinidade que a chuvia, xa lle morre moito marisco. Nós aquí é ao contrario. Nós aquí, os nutrientes que ven polo río abaixo, a nós é moito mellor, vamos. Os mariscadores agardaban esta mañá que os prezos da ameixa babosa compensasen a baixa produción. Depende, esta o ano pasado, esta daqui chegou a 60 euros. A máis pequena, non sei, a ver se vai a 15 ou 16, é unha media de 30 euros unha con outra, pois estaría ben, porque este marisco que traemos nós, non sei os compañeiros que traballaron noutras zonas como será a ameixa, lo. Pero bueno, xa se irá mirando, a ver se non levamos outro fracaso ainda cos precios, esperemos que non. Sí, a ver, é que se non acompañan os precios, pois é unha campaña nefasta, pero bueno, a ver o que sale daqui. Ir destinada ás fábricas. Sí, normalmente esta ameixa compra a fábrica e tal. A ver o que pasa cos precios. O primeiro día tamén, sabes, o que vayan pasando días, vaise vendo como está a playa. Ha de haber zonas que van máis, que van menos, pero a ver o que pasa cos precios e a ver o que pasa co produto. Traballastes aí na Insua tamén? Sí, non, probamos na Insua, mas probamos máis contra sur, pero máis ou menos o tamaño é por todo igual, poucas. En algún sitio, sabes, ven a ameixa máis pequecha, pero bueno, a ver o que pasa. Esperamos que teña bo precio, xa que hai escasez, vese que a campaña tampouco vai ser como a do ano pasado, espero que os precios vayan que sean bastante altos. Esperamos que vala ben a ameixa, ten boa calidad, a ver se vale
por menos como ano pasado. E a Posa respondeu como se agardaba. Os prezos subiron con respecto ao primeiro día de campaña de 2016. A primeira parada da ameixa cotizara daquela a 45,90 euros, chegando a 15,60 a parcela. Esta tarde os prezos foron mellores. A primeira parada quedou en 61 euros e a parcela en 17 euros. A xornada foi máis ou menos como esperábamos a tenor dos muestreos que fixemos. A ameixa hai bastante pouco, pero ten un tamaño un pouco mellor que o do ano pasado. Polo tanto, os precios responderon un pouquiño mellor. A ameixa máis grande foi a 61 euros e a máis pequena quedou en 17 euros, co que, polo menos, a pequena tuvo un incremento con respecto ao ano pasado. O ano pasado había máis ameixa, pero era un pouco máis recortada, máis pequena. Esta mañá subastáronse 1.680 kilos de ameixa babosa na lonxa de Ribeira, 304 kilos menos que no primeiro día da anterior campaña. 177 carnés sellados, destes 177 non foron todos ao mar aínda, pero sobre 170 irían. Xuntáronse 1.680 kilos de ameixa babosa. Na campaña marisqueira do pasado ano logrouse unha facturación de 2.336.076 euros.